Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, benvidos. Gracias por estar aí. Iniciamos unha nova edición do programa Falemos e analizaremos tres temas ou tres situacións importantes. Unha son as dos venezolanos que veñen emigrados a Galicia e principalmente a Pontevedra co presidente da Asociación de Venezolanos aquí en Pontevedra, con Manuel Osorio, para contarnos a situación que teñen aquí, como nos portamos con eles, que necesidades teñen e cales son un pouco a situación que están vivindo nestes intres. Estaremos tamén analizando a situación non só de Fitur, sino do turismo de Rías Baixas, que é o ente que, lóxicamente, dirixe a Diputación Provincial de Pontevedra, ca súa diputada provincial, con Nava Castro, ex directora xeral de Turismo, para non só falar de Fitur, sino tamén da estrategia de turismo da provincia de Pontevedra, que tanta importancia ten para todo Galicia e principalmente lóxicamente, para toda a provincia. E abrimos este turno de análisis para falar do Concello de Vilagarcía, pero hai outras cousas que tamén se van alá máis do Concello de Vilagarcía co seu alcalde, con Alberto Varela. Moi boa noite, benvido, como estamos? Moi boa noite, gracias por volverme a convidar a vos ao programa. Un placer que empecemos este ano, a primeira deste ano. Señor Varela, primeiro, damos uns datos de como se portou ou que influencia ou que datos ten a estas horas de como están aflorando as borrascas. Marcha Herminia, pero veñen outras durante esta semana. Deixaron moitos danos ou non? Bueno, danos materiais, afortunadamente, sí que houve sempre en estas situacións pois contenedores que se moven, algunha rama dun árbore que se cae. Foron pequenas incidencias para o que foi. En moitas situacións falamos, eu lembro moito de decir, cando se fala de tanto de ciclogénesis explosiva e todas estas cousas, pois a verdade é que facía tempo que non tivéramos unha situación tan complicada dende o punto de vista meteorolóxico como foi esta fin de semana. Foi en toda Galicia e ainda hoxe pola mañán continuaba. Afortunadamente, como decía, quedou en esas pequenas incidencias ou ese gran susto que onte solamente se falaba dese rayo que caeu en Vilagarcía, na zona da Torre, que ademais parece que entrou por unha vivenda, polo tellado dunha vivenda, e que se asustou sobre todo os máis pequenos, pero a moita xente, porque foi significativo do que foi esta fin de semana. Bueno, pero aí temos, esos son os datos que ten a estas horas, non? Sí, afortunadamente, como decía, non houbo grandes incidencias a efectos persoais, nin danos personais que lamentar. Desgraciadamente, que eu saiba, polo menos o último dato que tiña, en España faleceu unha persoa a consecuencia do temporal deste fin de semana. Afortunadamente, pois aquí non tivemos esta situación. Quedámonos solo en Vilagarcía. Antes de ir a Fitur, como leva o día de hoxe cos sobresaltos e coa política a nivel nacional, e como lle parece, ou non tanto no fondo, sino na forma? Vostede que xa leva 10 anos de alcalde. Bueno, pois eu estes días, dende logo, con preocupación. Con preocupación, primeiro, como un cidadán máis. Segundo, como responsable político, aínda que non considero que teña que ser o Partido Socialista o que de explicación, sino aqueles que votaron en contra dun decreto, neste caso o Partido Popular e Vox, que o que propoñía era algo tan necesario como unha subida das pensións, unha prórroga, por exemplo, do salario mínimo mentre non se poda revalorizar, medidas, por exemplo, de aforro enerxético, e algo, por exemplo, no que non escoitei ao Partido Popular, se escoitei a diputados desta zona falar de si se daba un edificio ou non ao PNV, por certo, un edificio que parece ser que xa era deles, e que durante a ditadura pois se lle quitou, así que eu creo que non tiñen que haber posto foco nesas situacións. O importante era o paro, o importante era as pensións, o salario mínimo interprofesional, pero algo tamén do que non se falou, é dicir, que isto tamén afectaba os concellos. É dicir, a decaída ou que caíse este decreto supoñía que non se aprobaba a participación nos ingresos do Estado que temos que recibir os concellos e a liquidación, esa actualización. Douche un dato, para un concello como Vilagarcía, que non se aprobe ese decreto supón deixar de percibir 600.000 euros, que non é unha cuantía menor. Se falamos de algunha dos investimentos, seguro que destes últimos investimentos ningún todavía chegou esa cuantía. Algún ao longo deste ano chegará, pero destes de primeiro ano non chegou ningún, pois 600.000 euros son moitos cartos. Pois eso era o favor que nos estaban facendo neste caso os diputados do Partido Popular votando en contra dese decreto, desa coñecida como lei ómnibus. De todas formas,
bueno, pois hoxe escoitando o presidente do goberno, escoitando que parece que é unha vía para que vaya a prosperar e hai entendemento, pois desde logo hoxe vai haber moitas persoas maiores e moitos xóvenes alegrando de que se solucionara unha situación. Que é o que ten que facer un goberno minoría? Buscar acordos no Parlamento, chegar a entendementos para mellorar a vida das persoas. Os que voten en contra deso terán que explicar as súas razóns, pero con algunhas un pouco máis consistentes que un suposto edificio cedido ao PNV. Lle parece que hoxe o goberno dou marcha atrás ou marcha adiante? Non, o goberno que ten que facer é chegar a acordos e maiorías parlamentarias, como, por exemplo, temos que facer os concellos no que estamos en minoría con outras formacións. Ti te presentas ás eleccións con un programa determinado, o sí, ten que haber liñas vermellas e unha liña vermella, polo menos para o Partido Socialista, ten que ser tratar de mellorar a vida da xente. Eso que se facía coa subida das pensións ou coa subida que se está facendo o salario mínimo interprofesional. En función deso, nas negociacións, todos temos que facer cesións nos concellos, nas comunidades autónomas que non teñen unha maioría absoluta, por suposto, e no goberno do Estado. Pero, repito, non parece que non ten moito sentido pois estar tumbando un decreto e despois estar propoñendo aprobalos mediante decreto de leis o mesmo texto e deixando moitas cousas de lado, porque non escoitei, como decía o Partido Popular, estar preocupado polos cartos que estamos deixando de recibir o Concello de Vilagarcía e o conxunto de concellos do Estado, que en global creo que aproximadamente estaba sobre os 1.200 millóns de euros, que para os concellos que estamos en unha situación financiera moi apretada, pois é unha cuantía, a verdade, moi importante para moitas necesidades que temos. Imos máis a Vilagarcía, aínda que paramos en Madrid. Seguimos en Madrid. Fitur, como valora o conxunto de Fitur, como valora a campaña de Concello de Vilagarcía e da Mancomunidade? Nos o tiñemos cala. Primeiro, a ver, xa vou empezar polo último, a Mancomunidade. A Mancomunidade do Salnés é certo, pois que é unha zona na que non é de agora, xa vende fai tempo, pero somos pois a zona máis turística de toda Galicia, esos datos o refrendan, e a Mancomunidade do Salnés trata de facer ese traballo que xa é mellor sempre cando estamos máis unidos todos os concellos, pero dende logo hai que recoñecer que se ha feito un gran traballo todos estes anos dende o punto de vista turístico por parte da Mancomunidade. Eso en global. A nivel particular, sabemos que Fitur é un mercado complicado no que é difícil destacar, por eso nos a Vilagarcía neste caso, pois se lle ocurriu facer unha iniciativa diferente que nos destacara sobre os demais. Por eso foi esa campaña que en lugar de utilizar o recinto de Fitur, pois nos fomos ao metro, puxemos ali ese lema de a 3 horas e un café, e foron moitas as persoas, moitos alcaldes, porque a maioría das relacións en Fitur son con alcaldes e alcaldesas de toda Galicia, pois nos comentaron, oye, acabamos de ver a Vilagarcía na estación de metro e tal. Ese impacto, pois son miles e miles de persoas, porque ademais estaban varias estacións, pero principalmente na que ten saída Fitur, na de Campo das Nacións, son moitas as persoas que se quedan co nome de Vilagarcía e que, pois, o que sexa un pouco máis curioso, vai a saber que Vilagarcía está a 3 horas e un café. Porque para esta zona, para Salnés, sendo a zona máis turística, como decía, de toda Galicia, é moi importante a nosa estación de tren. Estos días, ademais, tiñamos o dato de que somos a sexta estación de toda Galicia con máis pasaxeiros, con 1.100.000 pasaxeiros. Eso é moi importante dende varios aspectos. Dende o aspecto turístico, sobre todo, nos dá unha competitividade moi importante que a 3 horas de Madrid podías estar en Vilagarcía, en todo o Salnés. E tamén, dende logo, efectos do día a día para as persoas que vayan a traballar a Madrid, pois é algo que se conseguiu no ano 2015, que ademais se van incrementando as frecuencias tamén. Esta mesma semana sabíamos que co Hablo vamos a ter un enlace, máis directo con Madrid. Eso nos dá unha ventaxa, como decía, moi importante. Nada, beba un pouquiño. Sí, nos gustaría que toda a información que poida darnos a nivel das frecuencias non as existentes, sino incluso desta do Hablo, que, bueno, promete, non? Porque, ademais, tendría un horario, eu creo que a información que aparecía era que saldría sobre as 6 da mañán e estaría sobre as 9 e pico 10 en Madrid, non? Sí, os rigores de inverno na garganta vou notando. Sí, como decía, se ha aumentado 3 frecuencias diarias e 4 máis con transbordo, e o que permite ese Hablo, con esa frecuencia que ten das 6:30 da mañán, é que
queda moi cómodo para ir no propio día e volver a traballar. É algo que fai pouco non tiñemos, dependíamos do avión, e agora co tren pois podemos facer eses traballos no día. Bueno, non, eu, como decía, os rigores de inverno aí, a min de vez en cando me pasan esas pequenas afonías. E, home, para este traballo, para poder explicar a unha cidade, pois é un inconveniente. Importante. Pero son de Madrid, os virus son de Madrid, collounos en Madrid, non? Non son galegos. Eu sempre digo, cando estou na capital, sempre que me pregunta, estou moito mellor aquí, se vive moitísimo mellor aquí, nesta zona, que Madrid, con moita diferencia. Ese plan estratégico para Vilagarcía, como alcalde, dende o punto de vista turístico para a cidade, por onde pasa? Non só polo tren, non só pola estación de ferrocarril, as melloras na estación, pasa tamén por a nova fachada marítima e todos os proxectos que hai en torno a eso, o novo e o único albergue que se vai a poñer en funcionamento ao largo deste ano. Como vai a súa estrategia para reforzar o que en España é a primeira industria deste país? Ben, como decía, o tren o que nos dá unha competitividade nesta zona, en Vilagarcía, pero despois Vilagarcía ten un modelo moi definido de turismo e sabe cales son as súas potencialidades principais. É unha cidade con unha actividade cultural e deportiva ao longo de todo o ano e que iso propicia esa desestacionalización do turismo. Temos un modelo de cidade que está totalmente recoñecido. Agora queremos incluir tamén, xa tiñamos turismo de Camiño de Santiago, porque ademais o noso camiño primixenio é a orixen de todos os camiños, e agora con este acordo que chegamos coa Xunta de Galicia, na que se lle puxo a disposición un albergue que se fixera con fondos da anterior Diputación, construímos ese albergue, agora por fin o desbloqueamos entre o director xeral e eu, e agora se vai a poñer en marcha ese novo albergue de peregrinos que vai a permitir tamén pois explotar outra parte dese turismo que ten Vilagarcía. Vilagarcía ten un turismo sostible, familiar, que ven a disfrutar de toda a actividade cultural e deportiva que ofrece a nosa cidade, que é moita, e que, pois, dende logo queremos seguir apostando e reforzando. Contenos un poquinho máis. Bueno, o primeiro albergue que ten Vilagarcía, que vai a ter, e que ten ahora mismo, creo que todavía non está en funcionamento, é unha superficie de 443 metros cuadrados, unha capacidade de 30 persoas. Que supón para o Concello? Como se vai a facer esta entrega e a aportación do Concello e a xestión e a importancia que ten para potenciar e para poñer en valor o Concello de Vilagarcía e o Camiño. Como decía, o que fixemos de a xente de Vilagarcía, especialmente a de Carril, coñecen cal foi esa historia, era unha estructura que quedou a medias con anteriores financiacións de fondos europeos dende fai moitos anos, e que en algún momento se plantexou a demolición ou reaproveitalo. Dende logo, nós consideramos que era unha oportunidade de aproveitalo, que ademais a zona é boa, no casco de Carril, con unhas vistas que son maravillosas e que non ten moita xente, como a illa de Cortegada, que forma parte do Parque Nacional das Illas Atlánticas, e aproveitamos con eses fondos, como decía, de Diputación, para algo que non tiña Vilagarcía, que era un albergue, era unha zona na que pasaban moitos peregrinos, porque pasa moita xente, pero non tiñamos ese albergue, foi unha aposta. Se rematou fai moito tempo, é certo que levamos perdido bastantes meses discutindo neste caso, por deixadez, neste caso da Xunta, porque había un acordo para a súa incorporación á rede pública de albergues, e se perderon durante este tempo moito tempo estéril en discusións innecesarias. A realidade é que ao final o albergue se recepciona, é certo que xa yo dixen tamén, que agradecía ao director xeral porque foi fácil desbloquealo con el, nos sentamos nunha mesa e quedou desbloqueado, unha visita aos técnicos, e agora nesta mesma semana anunciamos que ao longo deste mes de febreiro se vai a firmar ese convenio coa Xunta de Galicia, despois dependrá deles tanto a xestión, o mobiliario, como a xestión do mesmo, pero unha oportunidade para a nosa cidade, sendo unha cidade que cada vez van aumentando máis os turistas e, como decía antes, vai aumentando ao longo de todo o ano. Reorganización nos 10 anos, desde o ano 2015 que vostede é alcalde de Vilagarcía, así un pouquiño a de máis peso, con unha persona de máis peso, pode ser esta que toca no día dentro de 2 días, non? O día 30.
que tomará posesión o concelleiro José María González, concelleiro de Obras e Rural, en sustitución de Lino Mouriño. Me gustaría que fixera a valoración dos dous cousas, non? Das dous lados, tanto a de Lino Mouriño, que o acompañou desde o inicio, se non me equivoco, non? Ben, é dicir, o primeiro é, pois, creo que é fácil ver que fomos un goberno moi estable, con a continuidade de todos os concelleiros. Creo que os meus concelleiros van a ser os concelleiros con responsabilidades que máis tempo estén ou dos que máis tempo levan na historia da nosa cidade. Iso é gracias ao bo traballo que realizaron e que seguen realizando. Con respecto a Lino Mouriño, non podo máis calquer veciño ou veciña de Vilarcia saber que foi un concelleiro accesible, cercano, traballador, que sempre estivo disposto a sacrificar o seu tempo polos veciños e veciñas de Vilarcia, e xa yo dixen a última vez bastante máis emocionado cando despedín. Para mí foi unha honra que me acompañara todos estes anos no meu equipo, pero entendo tamén a situación de agotamento persoal que pode provocar pois estar en esta primeira liña política en unha concellería con tanta responsabilidade como tiña Lino, e a veces o corpo pide parar e as situacións de cada un persoais piden parar. Eso que me pediu, e por riba do todo, da parte do concelleiro, antes de todo, para min é un amigo, así que aos amigos hai que deixarlles que fagan o que queran e que descansen cando necesitan. Eu teño moi claro que a continuidade con José María está garantida, porque temos a sorte tamén de que foi un concelleiro que estivo na anterior etapa, que xa sei como traballa, que tamén é unha persoa moi cercana, moi coñecida por moitísima xente, e que vai intentar facer tan ben como o fixo Lino. Estou convencido que vai a conseguir. Sobre todo, ademais, porque se está facendo unha aposta na que vamos a facer entre todo o equipo de goberno, que teña moi fácil defender ese traballo, porque eu levo dicindo dende fai moito tempo que durante todos estes anos se fixeron moitos máis investimentos no rural que no propio centro da cidade. Nestes últimos anos se fixeron máis de 34 actuacións moi importantes e se leva investido cerca casi de 2 millóns, 1.800.000 euros solamente en actuacións no rural. E agora está en marcha un novo plan de asfaltado de camiños de 400.000 euros. Eso vai a ser a responsabilidade da gestión de José María, pero, como decía, vamos a poñer moi fácil. E entramos en obras, entramos en Rúa Conde Vallellano, bueno, e ademais o PP, para axudarlle, solicita melloras nas instalacións deportivas. Non sei cal é o plan de obras e de melloras nesto, e tamén nas rúas, non sei se Conde Vallellano, acceso ao Piñeiriño, bueno, nas que teña ahora mesmo en fase de aquí a Obrán, máis ou menos. Ben, hai actuacións importantes que os están realizando, os acaban de rematar, como ese Venceslao Fernández Flores, que son casi 200.000 euros, que o acceso a un barrio tan populoso como Piñeiriño, de anchar e mellora de beirarrúas, ou instalación de beirarrúas. Se rematou fai pouco o acceso a Trabanca Sardiñeira. Se está rematando a Rúa Meixeiras, que é o acceso a algo tan concurrido tamén como o Instituto, as beirarrúas do Instituto, que era unha obra moi demandada. E agora vai haber pois obras tan importantes como citabas fai un momentiño, como esa rúa de momento Conde Vallellano, e que vai a ser pois culminar esa humanización de unha parte tan importante da nosa cidade como é tamén a nosa parte máis central do casco urbano, que comenzou pola nosa parte con esa culminación de Praza de Galicia, despois foi Praza de Independencia, Arzobispo Lago, e agora será con Conde Vallellano, con esa política de humanización de continuar traballando para mellorar a vida das persoas, para que o espacio público, os protagonistas sexan os peatóns, e tamén para seguir mellorando os nosos servizos. Pero non me quero esquecer tamén pois que se vai a facer agora, por exemplo, tamén un investimento importante de 100 metros que van a ser uns 120.000 euros solamente en saneamento en pluviais en Rosalía de Castro, que, por certo, unha vía de titularidade autonómica. Eu espero que algunha vez se acorden de mellorar as estradas da nosa cidade, como pode ser Rosalía de Castro, Agustín Romero ou a Avenida de Cambados. E a Bouza de Baixo en Vilaxoán, que ten aí, hai un tramo aí, que ten aí unha serie de problemas de fochancas ou de non, é dicir, hai un problema, non é un problema de fochan, si un problema de fochancas é bastante máis sinxelo. O importante en estes investimentos son
que o saneamento é necesario facer, e nós estamos facendo un esforzo inversor agora durante os próximos anos en mellorar toda a rede de abastecemento da nosa cidade. Eso que provoca, pois, nestes casos, cando a auga vai minando, pois, os baixos dos espacios das estradas ou das beirarrúas, pois, dende logo, son eses afundimentos. Para corrixir ese investimento, vamos a ter que facer un esforzo moi importante, no que xa se está traballando, vai ser un investimento que pode rondar os 700-800.000 euros, un investimento moi importante, pero que vamos a traballar para facelo o antes posible. Como están aí digamos que os acordos ou as negociacións coa Diputación para que asuma parte desas obras e de esos importes a través dos seus plans de axuda? Os plans, é dicir, as deputacións cambiaron, e teño que decir que a política neste caso, pois, que está seguindo a Deputación agora, heredada, é un parte da decisión da anterior Diputación de Carmela, a que está aplicando neste caso o presidente actual, Luís Carmela, que para min foi unha boa decisión, que pois non ter que estar acudindo a subvencións continuamente por parte das deputacións, senón o que nos din cantos cartos nos corresponden a cada un dos concellos, ese o plan concellos, ese plan único, como se chama a outras deputacións, e somos os concellos os que decidimos cales son os investimentos que hai que realizar. Si temos un marxen, home, a mí me gustaría que fora máis aportación, evidentemente, para unha cidade como Vila García, pero nese reparto, se nos toca pois 1 millón para inversións, por exemplo, aproximadamente, é a cuantía sobre a que soemos rondar, pois eso nos dá para 1, 2, 3 actuacións como moito, dependendo da envergadura. Son moitas as cousas que hai que realizar, eso sí, cada vez que se nos dá a oportunidade de un plan extraordinario, agora neste caso pois tamén a Deputación está dicindo que corresponde un plan extraordinario para deporte, na que tamén Vila García recibe unha cuantía e non somos os que decidimos en que se van a investir, pero tamén cando en concurrencia competitivo fixemos, gracias a eso Vila García pode contar pois agora con unha nova, unha reforma de unha ampliación da piscina futura, ou a Biblioteca Municipal, que foi gracias a un plan extraordinario da Deputación na que concurrimos en competencia con outros concellos, e Vila García, entendo que pola calidad do proxecto foi un dos beneficiarios. Trataremos de ir o levamos feito, co cual podo decir non trataremos, sino vamos a facelo, porque sempre o fixemos así dende o ano 2015, que iría toda canta convocatoria de fondos que haya, que teñamos a posibilidade, vamos a ir. Nos últimos días ten tido algunha reunión co Bloque Nacionalista Galego ou co socio de goberno. Como están eses acordos, que pode contar e cal é o punto de entendemento con esta forza política? Bueno, o acordo foi un acordo orzamentario na que, a cambio da aprobación do orzamento, pois o Bloque Nacionalista Galego pediunos unha serie de actuacións, unha de obras e outras de outro tipo máis cultural, e o que quedamos é que se iba a facer unha evaluación co tempo para ir vendo se van cumplindo ou non, e iso consiste esas reunións. E como decía ao principio, esas negociacións, pois, cada un vai a ter que facer cesións ao longo deste tempo, pero dende logo os acordos van a estar para cumplilos. Retomamos un pouquiño, pero digamos que para tranquilidade dos vilagarciáns o entendemento é total ou non? O entendemento se vai a ver pois xa son varias as cousas que se aprobaron por entendemento entre ambas formacións. Eu sempre busco entendemento con todas as formacións. É lógico que con algunhas teñamos máis afinidade e ademais que compartimos nalgún momento da historia pois ese co-goberno do Concello de Vila García. Non é a situación de agora, pero estamos chegando a entendementos. Señor Varela, chegamos un pouquiño ao remate desta entrevista, deste tempo para falar de Vila García, pero ten a última intervención para falar de vostede e remarcar algo do que dixo ou do que non lle preguntín, que non nos dou tempo. Bueno, si me permite a voz, o que decía que decir é que Vila García, como decía, os datos siguen sendo moi bons, son unha cidade que sigue medrando, temos o mellor dato de poboación, o terceiro este ano 2024 a historia, temos máis empresas, temos menos paro,
temos unha estación que sigue crecendo, o sea que Vilagarcía está en expansión e traballaremos para que siga aumentando. Bueno, lle agradecemos moitísimo que haya estado e que, digamos, que esta afonía ou este problema de garganta solo sexa un tema puntual, que se recupere pronto e a próxima vez que nos vexamos. Feliz ano, feliz xestión, hasta unha vindeira ocasión. Puntual, porque non é a primeira vez que pasa, pero é unha dificultade para poder facer unha entrevista. Bueno, pero todo o mundo entende, porque todo o mundo pasou por aí, Os daqui tamén, os desta casa tamén pasamos por aquí. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos, señor Varela. Hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias, moi boa noite. Moitas gracias a todos vos. Nos vamos a Policía e da man dos copatrocinadores volvemos, recibimos a Nava Castro, diputada provincial de Turismo. Falaremos de, lógicamente, turismo, Rías Baixas y de Fitur. Hasta ahora mismo.